Onde está este carril bici? Sabemos nesas imaxes, a verdade é que vemos como os ciclistas teñen que ir apartando os peóns e denuncian os propios ciclistas que os peóns non fan nin o amago de apartar e que incluso, moitas veces, verémolo agora en imaxes, se atopan a xente paseando os cans, por aí polo carril e non fan amago de apartar. Como se foron a beira rúa, non? Pois moito ollo porque o Concello di que hai sancións para estas prácticas, é dicir, os peóns non poden ir polo carril bici, pasear os cans, nin sequera pasear eles, porque por eso se chama carril bici. Nos hoxe estivemos ali, efectivamente vimos bastantes persoas andando por ali. Preguntámoslle, algunhas din que non se deron de conta que eso era un carril bici, outras din que van polo carril bici porque din que a zona que teñen, o camiño que teñen para ir aos peóns, pois que está en mal estado e camiñan mellor polo da bici, e outros din que saben perfectamente que hai sancións, que carril bici, que non poden ir por ali, pero que lles dá exactamente igual. Por favor. Por favor. Buenos días. Buenos días. Usted é daqui? No, E ven de visita ou que está pasando aquí uns días? xa me vou ir 2 días. Pois non sei se sabía que este é un carril bici. Sí. Sabía? E cando se ven un ciclista e estou pídelle perdón e sigo. Vamos, que usted anda por aquí consciente. Por supuesto. Bueno, non sei se saben que están camiñando por un carril bici. Ah, pues no lo sabía. Muchas gracias. Mira. Nada. Fan entón por descoñecemento, non? Sí, claro. Sí, pero como venía hablando tranquilamente. Tenéis razón, lo siento, ha sido un fallo mío por... Iba a cruzar la calle ahí hacia el eso, vale. É sinxelo circular en bicicleta por Foz. É imposible. En bicicleta é imposible. Se queres ir andando, pois moito mellor. Justamente neste carril levamos un anaquiño, pero xa pasaron varios viandantes. Si, son as 10 da mañá, imagínate ás 4 da tarde, cando isto está a tope, pois ao mellor pasan cerca de 100 ou... Contabas que vindo para aquí xa lle chamaras a atención a uns cantos viandantes. Home, del trayecto desde la Rapadoira hasta allá, pues posiblemente a 15 personas ya les dijimos que había una acera al lado y un paseo, que íbamos por el carril bici. Unos nos dijeron perdona, pero seguían andando por el carril bici. Tú vas a diferentes sitios y el carril bici lo respetan. Aquí en Foz da igual. Que dicen que non está ben feito, pero bueno, que non teña ben feito non quere dicir que teñas que respetar, que teñas educación, porque eu vou a outros sitios e vexo que non se pode aparcar nun sitio e non vou preguntar se está ben feito aquilo, senón é respeto. El 80% te bien, perdón, lo siento, pero hay otros que, ¿y a mí qué me dices? ¿A mí qué me importa? Pues vete por la carretera, pues vete... No, yo pienso que así no es. Hay que ser un poco educado. Por que andades por aquí? Hemos máis... El camino por abajo es imposible para las personas que quieran andar rápido, se estropean todos los tendones. Bueno, outra xente dicíanos que igual hasta era máis cómodo, non, por aquí? Sí, porque non das tantas voltas, pero é costumbre, a verdad. E os ciclistas queixanse, pensas que con razón? Sí, porque é o seu carril, claro, por supuesto. Dende o Concello aseguran que sí sancionan os infractores, mas o certo é que nin isto